A tensión segue no agro pola inminente sinatura do acordo entre a Unión Europea e o Mercosur. Salvo sorpresas, será mañá cando se rubrique o tratado en Paraguai. Os gandeiros galegos levan semanas mobilizándose en contra do pacto comercial e nos vindeiros días sumaránse as principais organizacións agrarias do país. Pero o campo non só rexeita o tratado, senón tamén o recorte previsto na política agraria común. A coñecida como PAC é un sistema de subvencións que a Unión Europea entrega aos agricultores para garantir a suministración de alimentos. Para recibilas hai que cumprir determinadas condicións que tampouco están libres de polémica. A cuestión é que a Comisión Europea quere diminuir o orzamento da PAC nun 22% para o 2028. Isto mentres trata de multiplicar o gasto en áreas como a defensa. O recorte está pendente de negociación, pero podería supoñer un golpe letal para moitas pequenas e medianas explotacións. En Galicia, a Consellería de Medio Rural rexeitan a medida e mantén reunións estes días con representantes dos gandeiros que tamén se opoñen. Pero agora a pelota está en Madrid. Gandeiros e agricultores queren exercer presión para impedir que Bruxelas peche a villa. Sería un novo revés para un rural que pende dun fío. Claro, e o que hoxe nos preguntamos aquí no termómetro, Bernardo, eses recortes da PAC, en que se traducirían? É dicir, casos prácticos para que a xente na casa o entenda ben. Pois hai que partir dunha base, Rocío. Aínda non se coñece exactamente en canto quedará finalmente ese orzamento da PAC, nin a cantidade de rebaixa que se soportará. Pero podemos plantear situacións hipotéticas que, de seren unha realidade, suporían un grave problema para moitas granxas galegas. Estamos a falar de axudas destinadas a explotacións en extensivo, de gando que pasta fora, que non está pechado, que teñen unha hectárea e media, por exemplo, para cada vaca. Pois ben, unha explotación media de 50 vacas pode cobrar da PAC uns 25-30.000 euros ao ano e pode cobrar outros 40.000 pola venda de becerros. Se lle quitas a metade deses 25-30.000, entra en perdas e non sería posible de xestionar. Pero non fai falta nin poñerse no extremo da metade dos cartos a retirar. Unha explotación de vacas cobra 100 euros por cada animal que teña dado de alta e 50 euros por cada hectárea que xestione. Se o recorte é do 18-22% proposto, tamén estaría en entredito a supervivencia para moitos gandeiros. Dende o sector insisten na importancia de que as medidas que se tomen sexan para todos os países europeos por igual e que se unifiquen criterios, é dicir, que non se xeren desvantaxes competitivas segundo a cofinanciación que faga cada Estado membro, porque a nova PAC inclúe o denominado paquete país, que podería xerar grandes desvantaxes, por exemplo, entre os gandeiros galegos e os gandeiros franceses. A situación, o certo, é que segue a traducirse en incertidume e enfado entre os profesionais do sector. Comprobámolo aquí no termómetro un día máis, Padín. Sí, por eso nos hoxe quixemos vir aquí a Trazo, onde o gandeiro. José Manuel, moi bo día. Bos días. Que supón para vos este posible recorte das axudas da PAC? Pois supón a viabilidade do sector lácteo español. Claro, para que nos entendamos na casa, ti anualmente na túa explotación canto podes percibir de axudas? Pois en torno aos 40.000 euros de axudas. E co recorte que están a falar sobre un 22%, que pode chegar a un 30%, pois estarían falando en torno entre uns 15 e uns 20.000 euros menos de ingresos que teríamos da PAC. Claro, e isto, se tivésemos que meter máis cabezas de gando na túa explotación, estabas a falar dunha explotación que conta a día de hoxe con 100 cabezas, cantas cabezas terías que meter a maiores para poder suplir esta axuda? Pois en torno a unhas 20 cabezas ou así, máis ou menos, estou che falando. Pero ollo, que non só é traer os animais. Os animais a día de hoxe teñen un precio medio de uns 3.000 euros por cada animal, estarían falando de 60.000 euros. Habría que ter forraxe para esos animais, habría que ter instalacións, que non é suplir, traio 20 animais, é suplir esa diferencia económica, non? Entonces, habría que adaptar incluso as instalacións, a nave na que nos atopamos agora, máis pasto, máis extensión, máis medios de, como poden ser tractores, non? Claro, máis mano de obra, máis, quer dicir, para suplir ese, non é, traio animales, con o que me producen esos animais, pois tape esa diferencia de cartos, non? Porque claro, ti, se este posible axuste fos adiante, que solución ves ti? A solución principal é que este axuste non fose adiante, porque senón ese diñeiro ten que vir do leite, ou sea, teria que ser do precio en orixen, que conleve eso, unha subida ao consumidor.
Que notaríamos todos no bolsillo, non? Porque se isto fose adiante, en que situación está agora o sector? Pois o sector está nunha situación límite e levaríanos seguramente ao peche das granxas. Pois moitísimas grazas por atendernos, José Manuel Xabén. Se este axuste fose adiante, as granxas que xa se atopan agora nunha situación límite veríanse incluso obrigadas a botar o peche, compañeiros. Grazas, Rocío.